grabación estivo ben, pero é que as preguntas que che fan, que se cantos anos tes, que se sais cos tetos ao aire, que con cantos touros, en fin, que son unha vaca, pero oféndome. Intimidade pouca lles deixamos, pero sempre por boas causas, penso. Sacaron dromedarios, avestruces, focas. Cheguei a pensar que era pola miña trompa, pero non, esta nova tempada viñeron por aquí e carescalaron. Estou pensando que estaría ben coñecer máis de preto as xirafas, por exemplo. A ver que di o equipo. Levaron a un veterinario que chei Mazaricos e como novo, che. Recuperei a vitalidade, as ganas de xogar, ata lijo máis. Hai novos amigos, novas historias, novos retos. Para nós e para as criaturas.